No concello de Pontevedra levan un tempo advertindo da rapideza que estaba baixando o caudal do río Lérez, situación que acelerou esta semana. Segundo as medicións municipais e da empresa concesionaria, este xoves o nivel mínimo é de 0,87 metros cúbicos por segundo e o mércores foi de 1,04. O caudal mínimo debería ser de 1,55. Que se produce ademais unha baixada moi importante do nivel do río no mes de xullo, con datos que son moi baixos en contraste con outros anos. Estes datos levaron a Xunta a solicitar a ENCE que parara a súa actividade. Segundo Da Silva, o abastecemento da poboación é prioritario e incompatible co consumo da pasteira. Nunha situación de cambio climático na que estamos, na que cada vez a escasez de agua pode ser un período que se vaya repetindo. A última situación de seca foi no 2017, agora estamos no 2022. Isto é unha situación que pode repetirse e que, polo tanto, os consumos e a captación do río poñen claramente de manifesto a incompatibilidade da permanencia de ENCE co sistema de abastecemento. A día de hoxe, ENCE recoñece que consume 12 millóns de metros cúbicos por ano, aínda que pola súa concesión podería chegar ata os 17 millóns, cifra que triplica o que captan do Lérez todos os municipios que se abastecen del: Pontevedra, Poio, Marín, Sanxenxo e Bueu. Especular sobre nada, eu sei que ENCE consume do río Lérez entre 12 e 17 millóns de metros cúbicos, comparado cos 5,8 que consume todo o sistema de abastecemento da poboación. Iso quere decir que é moito máis do doble ou do triple que consume todos os concellos. Dende Pontevedra fan tamén un chamamento aos outros concellos que se abastecen do Lérez. É necesario tomar medidas de aforro de auga e tamén revisar os rendementos das súas redes de subministro para evitar perdas. No 2020 o rendemento de Sanxenxo era do 63,3%, mentras que o da capital é do 91,81%. Segundo a normativa, non pode baixar do 80%. O Concello de Pontevedra ten os deberes feitos, porque un rendemento do sistema do 91,11% é un rendemento excelente. Outros concellos, se non o teñen feito, teñen que facelo con urxencia. Non se pode estar perdendo agua que se acaba de captar do sistema. Da Silva pediu tamén á cidadanía que eviten o despilfarro de auga. A vindeira semana o Concello publicará un bando municipal con recomendacións e tamén prohibicións no caso de seca extrema. De prolongarse esta situación non desbotan ter que recorrer o encoro do Pontillón.